Pois, bo día, pola parte que me toca, vamos a darlle paso á última mesa deste terceiro foro dos territorios patrimonio. Os relatores que me acompañan agora, penso que pouca presentación precisan, seguro que son rostros xa coñecidos, algúns moi habituais deste foro. Pero vou a facer unha breve introdución de cada un deles, sin pararme moito nos perfís, que ademais na páxina do propio foro tendes os perfís profesionais de cada un, e como xa digo, a maior parte xa os coñecedes. Acompáñanos a directora xeral da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, Inés Santé, Uxío Novo, vale, cara coñecida da terra veciña do Courel, e xa creo que en pantalla está o cineasta Oliver Laxe, vale, dende a distancia. Escoitasnos? Sí? Sí, perfectamente. Bo día. Moi ben, pois é unha mesa de un panel, vamos, de experiencias locais. Penso que poderíamos comezar por Inés, dende Agader, estase a traballar, bueno, en moitos ámbitos do rural, como ben sabedes, teñen un papel fundamental xa a través dos grupos de desenvolvemento rural, en Galicia en xeral e en concreto para a Ribeira Sacra, dende un punto de vista que nos toca, no meu caso como consorcio, están apostando moitísimo por proxectos dinamizadores do rural en diferentes eidos, moitos no turísticos, en temas de oferta complementaria e outros moitos de posta en valor da cultura do territorio. Pero si hai un modelo, un proxecto sobre o que levan traballando os últimos anos, que son as aldeas modelo, das que en Ribeira Sacra temos tres, unha en Quiroga, outra na Pobra do Brollón e outra en Sober, e que ao final ven a ser do que falábase na mesa anterior, non? Desa candidatura a Patrimonio Mundial e da importante, non? Que a paisaxe, esa paisaxe xa declarada BIC, sexa viva. E, de feito, ese expediente a Patrimonio Mundial comeza na propia página web da candidatura, podemos ler que se presenta esta candidatura á lista do Patrimonio Mundial unha paisaxe cultural evolutiva e viva. E precisamente ese proxecto no que traballa Agader, esas iniciativas que están levando a cabo, como veremos despois tamén as de Uxío e Oliver, contribúen precisamente, ou creo que son os exemplos máis palpables que temos na contorna máis próxima do que pode ser manter esa paisaxe viva. Así que, adiante, Inés. Gracias, Alexandra. Bueno, moi bo día a todos e todas. Bueno, en primeiro lugar, grazas polo convite a participar neste foro e daros a noraboa por esta iniciativa. Ben, como comentabas, dende a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural levamos varias liñas de actuación. Unha delas é a do programa LÍDER, coordinamos os 24 grupos de desenvolvemento rural de Galicia, e, bueno, eu creo que despois Uxío e Oliver van falar destes temas podo complementalo, non? Porque temos, dende hai uns anos, outra liña de actuación moi importante, que é a de recuperación da terra agraria, non? A posta en valor, a posta en produción desa superficie bastante extensa de terreo que temos en Galicia en estado de abandono e infrautilización, e que é un recurso moi valioso para o medio rural e que non podemos permitirnos o luxo de ter desaproveitado, non? Entón, dentro desa liña de actuación, o ano pasado, en maio do ano pasado, aprobouse a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, e un dos instrumentos que se regulan neles é o das aldeas modelo. Entón, cando me falaron deste foro e da oportunidade de contar algunhas das nosas experiencias locais nesta zona, de inmediato pensamos nas aldeas modelo. Como comentábamos, temos dous aldeas moi próximas ao núcleo da Ribeira Sacra, que son as de Sober e a de Quiroga. E agora falaches da de Pobra de Brollón, que casi se me esquecía, porque, claro, está un pouco máis alonxada, e tamén da do Incio. O sea, que en total podemos falar
de 4 aldeas, 2 son unha realidade xa, están en pleno funcionamento e noutras estamos avanzado. Teño por aí unha presentación que non sei se se pode poñer rapidamente. Teño algún vídeo que é máis ameno que escoitarme a min, non? Como vos dicía, dentro destas experiencias locais enmarcadas na Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, que ten como obxectivo poñer en valor esa terra en estado de abandono e infrautilización, debido a moitas causas, pero entre elas a unha estrutura da propiedade moi complexa no minifundismo galego e todos os problemas que conleva, que fai que teñamos pois esas 500.000 hectáreas en estado de abandono ou infrautilización, e que temos un estudo aquí das universidades galegas que nos din que poñer en valor estas terras permitiría xerar máis de 15.000 empregos e incrementar en 1.000 millóns de euros o valor do sector primario. Entón, eso sí que é desenvolvemento rural e por iso apostamos. E para iso plantexamos, un montón de instrumentos na lei, planificar o territorio, ordenalo, mobilizar terras e 3 instrumentos moi novos, innovadores, pensados de cero para adaptarse ás características do territorio galego. Son as aldeas modelos, polígonos agroforestais e as actuacións de xestión conxunta que o Xío me comentaba antes que ten por aí un souto que queren recuperar. Pois estas actuacións de xestión conxunta son unha oportunidade moi grande para poñer en valor os soutos tradicionais galegos. Pero vou ás aldeas directamente, non quero ser moi pensada, pero contovos en 2 minutos en que consisten. Consiste basicamente en recuperar o terreo abandonado ou infrautilizado que roldea as aldeas para unha actividade agraria sostible, cun dobre obxectivo que é o de xerar actividade económica e, por outra banda, reducir o risco de incendios. Son zonas moi sensibles onde vive a poboación e onde o perigo de incendio supón unha posibilidade de maiores danos para a poboación. E ao mesmo tempo tamén contribuímos á seguridade alimentaria. Con isto do COVID, da guerra de Ucrania, todos estamos máis que concienciados de que hai que garantir a produción de alimentos a nivel local, e que mellor lugar que a carón das nosas aldeas, onde además a terra é moi boa, porque tradicionalmente as aldeas xorden ou a poboación se asenta nas zonas máis boas, coas terras máis boas, non? Entón, o que facemos é, para facer fronte a ese minifundismo, unha vez que a xente está de acordo, teñen que estar de acordo os propietarios de máis do 70% da superficie. Falaban na mesa anterior da importancia da participación pública e dese consenso. Nas aldeas modelo temos esa gobernanza, vale? É o Concello o que fai a solicitude á Xunta de Galicia unha vez que ten o acordo, que ten a sinatura desa maioría de veciños. Unha vez que temos ese acordo, dende a Xunta poñémonos a traballar, levamos a cabo o acondicionamento dos terreos, son terreos que levan abandonado moito tempo e que costa cartos poñelos a producir, encargámonos nós, facemos as instalacións necesarias para a actividade agraria, peches, estabulacións, tendo en conta a integración paisaxística, en madeira, sostibilidade e demais. Despois o que facemos é arrendar esas terras nas que os veciños están de acordo a aquel que queira poñelas a producir, pero todas en conxunto, co cal é máis interesante para calqueira agricultor ou engandeiro. Non temos pois dende 13 hectáreas ata 70, que en Galicia é unha superficie considerable, que sacamos en concorrencia pública, con transparencia, para que o interesado poda poñelas a producir. E despois, paso do procedimento, temos 21 aldeas, como dicía, podemos localizar máis ou menos 4 na zona da Ribeira Sacra. Teño por aquí un vídeo que sí que pode ser algo máis entretido, que é o da aldea de Trascastro, no Incio, xunto coa de Parada dos Montes, en Pobra de Brollón. Foron 2 das 3 primeiras aldeas que entraron en funcionamento en Galicia. Nas dúas hai gandeiría en extensivo con razas autóctonas, a de Trascastro ademais en ecolóxico, que dicía antes, unha actividade agraria sostible. Ademais, hai que dicir que no caso da de Pobra de Brollón, a de Parada dos Montes, nos incendios deste verán, demostrou a súa eficacia na loita contra os incendios, porque hubo
un incendio próximo que se freou nas terras, nos pastizais da aldea e que permitiu que o incendio non chegara ás casas, co cal ese dobre obxectivo das aldeas puidémolo comprobar este ano. En esa é a de Trascastro, esas son as labores que facemos para a posta en produción das terras. Ese é un muiño que, ademais, como comentarei, primeiro recuperamos as terras que rodean a aldea e despois recuperamos a parte edificada. Iba a dicir urbana e non me gusta, é a parte edificada, o núcleo construído, non? Ese é un muiño no que creemos que se pode rehabilitar e dedicar a algunha actividade turística ou de restauración para dinamizar tamén a aldea, non? Bueno, puxen a versión longa do vídeo. Esas son as actuacións de recuperación, pero despois, contovos un pouco as outras dúas aldeas que temos na Ribeira Sacra. Temos unha en Bustelo de Fisteus, en Quiroga, que é unha aldea preciosa, pero con moitas casas para rehabilitar. Eu creo que podería ser unha aldea para un destino turístico ideal. De feito, temos unha axuda do GDR para rehabilitar unha destas construcións tradicionais para unha casa rural. É unha aldea que agora mesmo saiu a concurrencia pública, se presentaron 2 interesados e temos que adxudicala. Dedicarase pois a varios usos: gandeiría en extensivo, plantación de castiñeiros, non vexo a lenda, pero froiteiras tamén. E temos esta é esa mesma aldea de Quiroga, onde xa se levaron a cabo as actuacións de acondicionamento dos terreos, non? As imaxes de arriba son como estaba antes, e a segunda pode verse xa o acondicionamento, que é o que nos permite previr ou reducir o risco de lumes, e agora a idea nesas terras é poñelas a producir con distintos usos agrarios sostibles. Esta é a de Sober, en Francos de Proendos. Aquí imos un pouco máis atrasados. Nesta aldea pois xa foi declarada de utilidade pública e interese social, e está en exposición pública o proxecto de ordenación productiva. Será unha aldea adicada a gandeiría en extensivo. Ao lado da aldea xa hai un proxecto de mobilidade de terras con tamén gandeiría en extensivo de razas autóctonas que foi moi exitoso, e veremos se se pode continuar con esta iniciativa. Esa sería esta nova aldea. E despois quería, e con isto xa remato, comentar un pouco sobre o segundo tipo de actuacións que levamos a cabo nestas aldeas. Unha vez que recuperamos a contorna con ese triple obxectivo, pois podemos actuar no núcleo urbano, e aquí puxe pois ese termo de Smart Villages, non? Esa política europea de povos intelixentes, porque creemos que as nosas aldeas modelo encaixan perfectamente nesta política e teñen todos os componentes que se buscan aí. Con este plan de dinamización do núcleo rural das aldeas buscamos, por suposto, rehabilitar as edificacións tradicionais, rexenerar os espazos públicos, pero tamén implementar solucións innovadoras, incluso solucións tecnolóxicas, todo elo co obxectivo de mellorar a calidade de vida da poboación. Isto é un pouco como esta política encaixa na política europea de povos intelixentes. Aí creemos que cumplimos todas esas condicións de gobernanza social, o que se comentaba aquí na mesa anterior, de sostenibilidade ambiental, xa o comentaba antes, de contribución á economía social, revitalizando a actividade da aldea con esa actividade agraria, pero faltábanos ese componente innovador e tecnolóxico, e por iso o ano pasado lanzamos un proxecto de compra pública de innovación que denominamos Aldeas Intelixentes, co cal queremos desenvolver pois novas solucións, novas tecnoloxías pois para afrontar todos eses grandes retos que son retos xenéricos ao medio rural, como son mellorar os servizos públicos locais, aproveitando as TIC, mellorar a trazabilidade e a economía circular entre a produción agraria, axudar a estas actividades agrarias con sistemas de inteligencia artificial. Queremos implantar tamén nas aldeas modelo comunidades enerxéticas locais, que é un tema hoxendía que está
está de moda, pero porque é moi necesario e pode ser un atractivo para a xente para vir ou vivir ao rural, as maiores posibilidades que lle ofrece de autosuficiencia enerxética, non? É un tema que os GDRs deberán analizar agora nas súas novas estrategias e implementalos. E despois, pois, novas técnicas de construción sostible, de urbanización sostible para estas aldeas. Bueno, nada máis non me... Este mesmo para o ano que ven contrataremos algunhas destas ideas, destas solucións que o que queremos é poñelas en prácticas nesta rede de 21 aldeas, das cales 4 pois están neste territorio da Ribeira Sacra. Bueno, espero non terme estendido moito, non é a nosa experiencia o que podemos aportar para este territorio da Ribeira Sacra. Nada, fuches moi sintética e un concepto que seguramente se descoñece probablemente entre parte público porque, bueno, leva poucos anos funcionando e, como ben dicía, na Ribeira Sacra, ainda que temos a un deles, o de Pobrado Prollón, que foi dos primeiros, pois outros van con un pouquiño máis lentos, pero é unha figura, dende logo, que cubre esa necesidade da que falamos tanto, non? Na mesa anterior, non? Convertémolo todo en turístico, o destino pasa a ser un parque de atraccións sen máis, sin que teña, lóxicamente, sin os bancais e os seus viticultores e sin as terras traballadas, como ben dicías, minorando o risco de que sufran incendios como os que tivemos, non? Hemos sufrido nos últimos anos na zona de Courel e demais, pois, bueno, temos que traballar nesas estrategias o antes posible, o tempo pasa, insistíase niso tamén polos relatores anteriores, e penso que este é un dos modelos máis acertados. E quizáis sobre iso tamén nos podería falar Oliver, porque o seu proxecto está situado nunha aldea que si non está non aspira a ser unha desas aldeas modelo. Así que nada, sin máis, para non terte aí demasiado tempo diante da pantalla agardando, contanos que cal é ese proxecto de Casa Quindós que arrancou no 2017 e como se fai que unha utopía pase a ser realizable. Que tal? Bo día. Bueno, o da utopía realizable verémolo cos anos. Ainda estamos comezando. Sí que a Asociación SER nace no 2017, pero o proxecto ten únicamente 2 anos. O último ano, 2021, en ano de pandemia, fixemos un total de 15 actividades. E este ano levamos unhas 16, 17. Consiste, sobre todo, en obradoiros, de oficios tradicionais, algunhas veces tamén meceados coa cultura, co cinema. Temos un cineclube, chamamos o Cineclube da Montaña, onde reunimos os veciños, onde intentamos paliar certo déficit cultural que ten a montaña lucense, en concreto os Ancares, e atender a certos colectivos vulnerables, como son os maiores, as mulleres e tamén a mocidade. Temos feito xa varias actividades, tanto de limpeza do río Ser, como unha gincana pedagóxica cos colexios da comarca. Insisto, con moita humildade, estamos comezando, é unha asociación que aínda non está profesionalizada, un pouco a tarefa pendente. Os asociados que somos un pouco novos e maiores da comarca, vamos sacando tempo de onde podemos, non? É unha asociación sen ánimo de lucro, polo tanto, está feito con moito amor e é o elemento que fai que os proxectos, que as utopías se cumpran. Polo tanto, como dicía, as actividades están moi vencelladas coa cultura, pero, sobre todo, Casa Quindós é un espazo que quere estar vencellado co territorio. De alguma maneira, creemos que será un proxecto exitoso se conseguimos fuxir de certo ensimismamento que teñen moitas veces os proxectos culturais, non? Que están feitos dentro da casa, non? Ou de costas á realidade, non? Os artistas tendemos a iso, non? A vivir moitas veces no mundo das ideas, non?
digamos que o éxito maior que si tivemos ata agora foi asentar poboación nova, tanto na nosa aldea como fora, en algunha aldea ao redor. Unha oficina de acollida de novos poboadores, un dos nosos proxectos pois, que máis agarimo lle temos, e hai un matrimonio novo que acaba de vir coa súa pequena, que van a facer a incorporación como gandeiros, que van a ser os que de alguma maneira lideren ese proxecto de Aldea Modela en Vilela. Bueno, está levándonos tempo convencer os veciños para que cedan as terras, ese 70% que comentaba Inés. O sea, en realidade temos xa o acadamos ese 70%, pero bueno, interésanos facer as cousas con tempo para evitar a conflictividade, bueno, pues, son decisións que a xente lle leva tempo tomar, entón estamos actuando con moito tacto. Polo tanto, bueno, ese será o éxito, digamos, do noso proxecto, é dicir, que Vilela sexa unha aldea pues, sostible, autosuficiente o máximo posible, bueno, un espazo que tamén, sobre todo, porque, digamos, que o desenvolvemento rural, sobre todo, é unha revolución cultural, non? É unha tarefa no cultural, o sea, sobre todo, creemos que o éxito será en crear un espello onde se poidan mirar, pois, outros novos, non? Que se vexa que, no meu caso, é fácil, porque eu, bueno, teletraballo, teño un tipo de carreira que me permite viaxar, o sea, que me permite ter independencia e vivir no rural, pero, bueno, esta nova parella que acaba de vir e que vai intentar co manexo de cabras, sobre todo, que creemos que é o mellor para previr de incendios a zona, pois será unha proba de que en fin, de que no rural se pode ter unha vida, digamos, con moita calidade e con excelencia, non? Con cultura. Outro dos éxitos ou, digamos, das cousas que máis contentos estamos na asociación é que posibilitamos vencellar, digamos, a cooperativa Carqueixa, unha cooperativa que acolla uns 200 gandeiros da montaña. Posibilitamos un encontro cos xestores dos comederos de Inditex. Agora mesmo en Inditex os 3.000 comensais que hai cada día comen ternera suprema dos Ancares, non? Entón, bueno, ese é un pouco o horizonte, é dicir, de ser un espazo que, bueno, que xunte a xente, que xunte as ideas, que atraiga ideas, e a tarefa pendente, como dicía antes, pois esa profesionalización que permita que esas ideas que temos, que creo que son moi innovadoras, pois teñan a maior repercusión posible. Pois, si estou abraiada, porque en tan curto prazo xa conseguistedes asentar poboación, como me dís, que é un dos obxectivos que se recolle tamén do proxecto de Casa Quindose da asociación, para mí, vamos, xa é todo un logro que en tan pouco tempo teñades xa familias ou persoas interesadas en habitar a aldea e sacarlle o máximo rendimento. Conseguiu o Xío no voso caso, vale, en Courel, a fundación, que tamén ten unha curta vida, de momento desde o 2011, non son moitos anos cando falamos, non, sobre todo de despoboamento e de intentar repoboar o rural. No voso caso, conseguistedes ou vedes que a fundación consegue revitalizar esa parte do rural? Parte que sí, pero por agora, porque como ben dice Oliver, é un reto así que hai que traballalo todos os días para que siga sendo sostible. Claro. Sendo sostible. Agora explicarei, no? Primeiro darvos os bons días, desculpada a voz porque me salio dun gripón así criminal. Entón non estarei tan gracioso como estou sempre. Dar as gracias á organización, a Carlos Montilla, a Adriana, a todo o equipo que traballa sempre aquí, o Parador de Monforte. Ademais, por poñerme nunha mesa así con xente tan interesante, xa non a miña amiga do Consorcio da Ribeira Sacra, sino a directora da Gader e o meu querido Oliver, que unha das cousas que tamén conseguimos un pouco xuntos, pero máis con Oliver tirando do carro e nos intentando axudar dende o que puidemos, a crear a Rede Aldear, que é unha rede de
de 14, creo agora, 14 espazos culturales que traballan dentro do interior das provincias de Lugo e Ourense, das provincias do interior, non? Isto que os irlandeses que falaba Manolo Gago chaman inland. Dios mío, canta voz de repente. Eu son da Fundación Oboneira, tócame, non me puiden escapar deso, é unha cousa preciosa, son Cubrelao, que tamén é unha cousa da que estou moi orgulloso e que ademais, inda que non fora dali, teríame enamorado solo con pisalo, e estou moi contento de estar aquí porque ao final Monforte de Lemos, a Ribeira Sacra, o interior de Lugo, todos somos o que meu pai chamaba a redonda, non? Que era ata onde chegabas a vender o gado da tua casa na feira. Non só porque seña esta a vila de Fernando de Tor e do Pazo de Tor, que vos aconsello vos e xuxiro vos visitalos, que non señáis de aquí, porque quizá vese a casa museo máis bonita que temos en todo o Estado español, e moita xente, inda, sendo de Lugo, non pasou por ali. Bueno, sempre acompañar, eu levo, son como decíades, un familiar destos foros, penso que o proxecto de candidatura de Patrimonio de Humanidade e todos os proxectos paralelos onde traballades para desenvolver ainda máis esta terra dado xa o seu nome, porque se se chama Ribeira Sacra é por algo, ainda yo contaba outro día a uns irlandeses, é un reto fantástico do que despois tamén falarei, pero eu falarei do Courel, porque penso que polo que me trouxeche de Seiquía, ademais de porque somos unha iniciativa como a de Oliver que traballa moi nucleada nos proxectos culturais, no que os economistas chaman sector cultural, que tampouco é unha cousa un pouco máis pequena do que falamos nós, pero da cultura e territorio, non? Que é un dos leitmotivs deste foro, como sempre me falou Carlos Montilla, o seu director. E nós somos un territorio un pouco especial tamén, como a vos. Estamos contentos dende 2017 porque nos declararon reserva da biosfera, xuntos, non? As terras da Ribeira Sacra, do Iribio, do Courel, teñen que estar igual, dixeronme que dixera que teñen que estar igual nivel os nosos nomes nos cartéis, que non pasa nada, que si total nos no Courel ademais somos todo nome, pero nós temos unha cousa moi especial que complementa moi ben o discurso da Ribeira Sacra e o relato, e é que somos, na súa parte norte, somos un territorio que non só é rural, como a Ribeira Sacra, ainda que ten vilas preciosas, históricas como estas. Non somos un territorio remoto, sabedes que remoto, que é moi importante para a Unión Europea, porque é unha gran forma, como decía, na acupuntura das cidades, decía antes Xosé Allegue, é unha forma moi boa para caracterizar un territorio. Se está máis de 50 kilómetros dun núcleo de poboación de máis de 50.000 habitantes, é un territorio remoto, non? Nós, por exemplo, nunhas residencias que temos, en colaboración coa Rede Museística Provincial, traguemos escritores, escritoras, poetas de toda Europa a que veñan a vivir durante 15 días no Courel e 15 días aquí en Monforte, no Pazo de Tor, que se chama Escrita no Remoto. E despois nós somos un territorio de montaña, que iso tamén é unha cousa que, como se veía neste proxecto precioso, que a verdade vai moi ben solapado co que son as Smart Vilas da Unión Europea, que son as nosas aldeas modelo e as aldeas intelixentes, que agora está a desenvolver a ciencia que lidera Inés, nos dan unha idea do que podemos facer, porque moitas veces nucleamos as nosas iniciativas de emprendemento, de desenvolvemento en torno ás vilas e a soberanía alimentar, o seu círculo verde. Antes falaba Oliver Laxe tamén da cooperativa Carqueixa, que é un gran exemplo de boa práctica que vai a dar moita ledicia ao Courel. Nós facemos outra cousa, nós somos moi pequenos. Pensade que a Fundación Oboneira está nunha aldea de 13 casas onde viven 10 persoas máis 4 traballadores da Fundación Oboneira, que nin sequera viven na aldea, que non hai sitio para alugar, nin sequer para comprar, pero viven dentro da contorna, dentro da parroquia de San Xoán, de Seoane, do Courel Alto, que é unha zona que aproveito para lembrar, nos tivemos unha grande contingencia, unha grande dificultade o ano pasado, porque fomos obxecto dun mega incendio que chegou ata as terras de Pobra de Brollón,
que falábamos antes, e que fixo arder máis de 11.000 hectáreas, máis da metade do noso concello, pero ainda o Courel ten 22.000 hectáreas, é tan grande como a cidade de Berlín, a capital de Alemania, e no Courel Alto ainda nos salvamos. Moitas veces, e se ainda nos salvamos foi o primeiro, porque non tivemos un desenvolvemento non turístico, que eu sou moi partidario do desenvolvemento turístico dentro destes debates que estaba a dar na mesa anterior. Non tivemos un desenvolvemento de infraestructuras de transporte grandes. Entonces quedamos isolados entre o que é o camiño francés, e este camiño de inverno que é a estrada N550, non? Que a vosa que vende de Ponferrada e Valdeorras. Entonces quedamos parados no tempo, porque o que non tivemos é desenvolvemento económico, non? As infraestructuras e a economía susténtanse nalgo. Pero o que sí que mantemos é os nosos usos tradicionais, ainda con unha gran desertización, que tamén pasa aquí nesta terra. Eu estou farto de atoparme xente de Monforte, xente de Chantada, xente de Sober en Madrid, e sempre lle digo, ainda falaba outro día cun técnico de cultura fantástico que hai no Ministerio, que é de Chantada, que se chama Xian, e lle digo, se toda a xente intelixente que hai na Ribeira Sacra, nas terras de Lemos, cuidara da casa da súa familia, teríades un territorio fantástico. Inda así, está moi ben buscar sempre a Declaración de Patrimonio da Humanidade, porque eu non lle vexo ningún límite ao desenvolvemento do punto de vista sustentable e social, e non creo que vai a crear ningún problema. Decíamos, e se queredes é un aprendizaxe que vos podemos darnos dentro do Courel, é moi difícil que se creen os efectos de saturación turística que se dan en Santiago de Compostela, como ben decía Xosé Allegue, nuns territorios remotos periféricos como nosos, e donde non aterra o ave, porque o ave ao final aterra así 30 kilómetros máis abaixo en Ourense. Entonces, non vos preocupedes, hai outras cousas moi interesantes, os patrimonios de humanidade e de outras declaracións, porque non só hai patrimonios de humanidade. Nós, por exemplo, somos un xeoparque UNESCO tamén dende o ano 2017, e dende aquela, simplemente con esa declaración, que é unha declaración de originalidade e universalidade do punto de vista do patrimonio xeolóxico, xa vimos un crecemento de interese non só nos turistas, sino no emprendemento e no retorno de determinados poboadores que son herdeiros da nosa poboación, e tamén neoruralistas ou dobles residentes, porque agora dentro de toda a teoría do desenvolvemento rural temos moitas formas de perfilarnos, non? Pero si eu vou a falar da miña aldea, non? Que ten nós somos unha fundación cultural, meu pai quixo deixar o seu legado literario ali, ao servizo do povo, en vez de estar nas cidades ou en vez de estar dividido. Pero tamén somos como todas as fundacións literarias, que son de gran variedade e riqueza no patrimonio galego. De eso falaba tamén onte con Manolo Gago. Somos unha entidade que somos turística, educativa, cultural e tamén de desenvolvemento rural, porque pensade que os 4 traballadores xunto coa xente que vivimos como dobles residentes nesa terra somos a xente máis moza que hai nesas aldeas. Entonces, tanto valemos para redactar proxectos de desenvolvemento rural para terceiros como para ir polas medicinas, a farmacia, Entonces, moitas veces, cando vemos os proxectos de desenvolvemento rural, temos que ver que os proxectos o que necesitan é xente para que hai adentro, que os procesos, por eso, dende o Líder 1 en 1982, que é un programa de intervención fantástico, e que eu sempre digo nas clases de xestión cultural sobre os territorios rurales, que é o primeiro, a Xencia Gader e os programas Líder son a primeira fonte de axuda que nos debemos de enfrentar e de mirar e de dialogar con eles, porque nos darán moitas oportunidades non só de desenvolvemento de proxectos productivos, sino tamén de non productivos. Non vedes como Inés decía, e además de facer esta aldea intelixente, estamos a rehabilitar este muiño para que teña un uso cultural ou turístico ou comunal, porque ademais, como ben decía Xosé Allegues, en participación non é posible. Os salóns das casas privadas tampouco dan para tanto. Os currales, ao mellor, sí, pero é mellor ter os muiños rehabilitados, todos estes proxectos non produtivos. Un dos grandes acertos do GDR das Terras dos Ancares é que teñen unha gran profusión de proxectos non productivos para complementar e dialogar cos proxectos productivos, como a cooperativa Carqueixa que teñen ali. Eu, por exemplo, falaballe antes a Inés de que nós solicitamos a aldea modelo simplemente porque nos dimos conta, máis cos incendios, de que o Courel Alto non ardeu principalmente polas súas masas de castiñeiros non
estado productivo, a maioría deles, ou un aproveitamento productivo moi pequeno, pero non arderon grazas a eso. O lume saltaba por encima dos cortalumes industriais, dos camiños, pero non pasaba por encima dos castiñeiros. Eu xa o sabía dende 2014, cando ardeu o monte do Carballal, o Teso de Pinza, que está diante da miña aldea. Na miña aldea, por exemplo, hai 2000 castiñeiros rodeándonos, pero de entre eles 700 que son da nosa propiedade. Incluso temos un que é Árbores Enlleiras, que está sinalizado, que vos invito todos a visitarnos cando veñades. Pero con eses castiñeiros rozados, porque o que pasou na aldea de Vilar é que antes, no uso tradicional dos castiñeiros, deixábamos a leña que non consumíamos, sendo sustentables, porque os labregos, a cultura labrega, sempre foi sustentable, as deixábamos ao pé dos castiñeiros para que funcionaran como abono. E iso funcionou como unha alfombra de lume. Entón, os outros hai que telos limpos, non só limpos de aproveitados a nivel productivo, tamén nos seus residuos. Por eso hai que poñer máis estufas de leña e menos estufas de peles, non só plataformas, non só placas fotovoltaicas. Entonces, nós temos, dentro deste reto que vai a ser tan grande a nivel de contingencia e que non só nos vai a atacar a Casa Quindós de Oliver ou a Fundación Novoneira no Courel ou a tumba, nos temos, por exemplo, a única tumba que está nunha casa dun escritor de toda España e da parte suroeste de Europa, porque isto que é unha tradición, moitas veces, cando fuchedes de visita a sitios, ao cementerio de Lisboa, a Montmartre, en París, ides a visitar tumbas de escritores, non? De Cortázar, vedes as fotos, e son atraccións turísticas, son puntos de interese turística. Nos fixemos a primeira de Galicia, ademais do Panteón dos Galegos Ilustres e dos cementerios, que temos cementerios preciosos, históricos en Lugo, grazas á colaboración entre o líder, a Deputación de Lugo e a Fundación. E hoxe en día temos un patrimonio funerario literario na casa, que o fixemos despois destes 12 anos, donde levamos non sei, capturado, penso que debemos de andar cerca de 1 millón de euros, e donde hoxe en día temos 7 nóminas, 4 delas no propio territorio. Imagináivos que o noso territorio, o Courel, tan grande como Berlín, ten menos de 1000 habitantes en toda a súa extensión, non? Entonces, entre nós, outros aproveitamentos productivos, mineiros, e sobre todo o que é o tecido turístico, que moitas veces nos casos, non sei no de Oliver, pero no noso caso, a nosa gasolina e a nosa forma de traballar é dentro do sector cultural, pero todos os retornos sociales por cada euro que entra na Fundación Novoneira, normalmente capturado en capturas competitivas, a líder, aos proxectos europeos no seu 72%, ao apoio directo único da Deputación Provincial de Lugo, pois provocamos que durante máis de un mes ao ano en todo Courel hai un 100% de ocupación, tanto na estrutura hostaleira como na estrutura de restauración. E sabemos, Eusenia, moitas veces dicen, porque sempre nos temos dentro do sector cultural sempre falar de que non é un derroche, cuidar o patrimonio, como decía, cuidar un muiño, non só cuidar as grandes concentracións de patrimonio, como hai aquí en Monforte, como hai en Santiago de Compostela, que son as mesmas que hai en Roma e en París, porque nós temos unha das maiores concentracións de patrimonio cultural susceptible de explotación económica, social e turística de todo o mundo. Xa o sabían os burócratas de Bruselas, que non teñen tanto, e por eso declararon o Ano Europeo do Patrimonio Cultural de 2018. Eles non eran uns apasionados do patrimonio cultural e da cultura como todos os que estamos aquí. Había, como decía, había unha interese económica detrás. E nós facémolo así. Como o facemos? Inda que en teoría somos unha entidade de patrimonio literario, o que deberíamos ser de custodiar, preservar, desenvolver proxectos de tipo literario, os nosos festivais, toda a programación expandida, que é unha das novedades que traemos este ano, non? Que xa non facemos só unha programación expandida nucleada no Courel, inda que nós nunca tivemos esa conciencia de límites. Para nós, o Courel, que ademais dende o Pazo de Pacios e o adiantado de Galicia dos Neira, éramos bastante pancaurelaos, casi chega ata Monforte. Entonces, o Concello de Incio para nós é Courel, o Concello de Pobra de Brollón para nós é Courel, o Concello de Quiroga para nós é Courel, e agora para os de Quiroga tamén o Courel é Quiroga. E moita parte do Concello de Pedrafita é Courel. E vos,
a xente da Ribeira Sacra só desas grandes vilas onde vimos as feiras, onde vimos os camiños, porque ademais de camiño de Santiago de Inverno era camiño de arrieiros e ganadeiros. Nos o que vos podemos trasladar é, dende a nosa experiencia de rural, remoto, de montaña, que tedes xusto arriba, é que dentro sempre hai que velar pola sustentabilidade. A sustentabilidade non só é medioambiental, é social e económica. Tamén, moitas veces, se non o miramos de forma integral, non o poderemos ver en todo o seu conxunto, porque as casas en xente e os territorios en xente non son nada, pero sí que pulamos e intentamos axudar, e agora, como estamos nestas declaracións conxuntas, traballaremos con eles. Como está Inés aquí, tamén traballaríamos por outra cousa. Nós temos un sistema productivo tradicional que é o cultivo da castaña que se dá en toda a contorna e que, ademais, para os incendios, como vos falei antes, hai en outros territorios do Estado español, pero que tamén teñen certa zona en Sudamérica, un tipo de candidatura a recoñecemento da UNESCO que tamén axudaría despois a conseguir o de Patrimonio da Humanidade, que se chama o SIPAM, os Sistemas Integrados Patrimoniais da Agricultura. E nós temos un gran SIPAM, un dos máis grandes de toda Europa, porque un dos cultivos máis tradicionais de toda Europa, que é o sistema de produción de castañas, de castiñeiros, con todas estas funcionalidades que vos acabo de decir. Entonces eu creo que deberíamos tamén de desenvolver unha candidatura deste tipo, que é a FAO en vez da UNESCO, pero que toda esta reserva, toda a nosa rede natura cos seus límites, pero tamén coas súas prioridades e valor engadidos, todas as cepa league de paxariños que vedes por ali axudarán non só a declaración da Patrimonio da Humanidade, sino para ter unha Ribeira Sacra plena, como foi na Idade Media, ainda con todas as súas diferencias que ten que haber. Despois, da UNESCO, nós o que traballamos é cos proxectos europeos, porque pensamos que, e sabemos, ademais non só os Next Generation, tendo o sector cultural galego, que en outra cousa non sei, pero en patrimonio cultural, non só por o Camiño de Santiago, somos unhas das grandes potencias culturais e artísticas do sur de Europa, polo menos en eso Manolo Gago quizáis me corrixa, pero adolecíamos dunha gran falta de diplomacia cultural, de sacar a ensinar toda esa cultura que, en cambio, no Camiño de Santiago, cando a xente nos visita, sabe que hai, porque a ve a 50 metros dos seus ollos, pero temos moita máis. Sempre fomos remisos, moitas veces, polas diferencias de procedimentos, como falaba antes con elas, a traballar en este tipo de proxectos e en este tipo de financiacións que nos complementan, porque, ademais, pensade que estamos en contextos de recesión orzamentaria desde 2007, pero traballemos en eso, traballemos nas nosas declaracións de concellos de interese turístico, traballemos na captura activa de fondos europeos, non só que nos veñen a traer diñeiro, sino salir buscalo, que era o que facía Robin Hood do bosque de Sherwood. É unha similitud que eu, como son do Courel, teño ben cercana, non? E despois tamén outras declaracións, como Parque Natural e Nacional. Eu o que vos aconsellaría é sempre estar pendentes, estar activos, estar vixiantes. Os comités de participación están para eso. Eu traballei en Ferrol, un comité de participación dunha candidatura moi interesante, e ademais unha cousa é o Courel, inda que seña tan grande como Berlín e para min tan grande como o mundo, e outra cousa é a Ribeira Sacra, que é o BIC declarado máis grande do Estado español, non? E con este reto da administración vou rematando, e só quería decir que poñer en valor tamén para todos os vosos proxectos, os que estades aquí a defender do territorio, o traballo dos GDRs, o traballo da GADER e o traballo dos GDRs, que son as súas concentracións, non de concellos, no noso caso o GDR 6 de 13 concellos, o GDR dos Ancares, fantástico, de Terras de Bourón, que está aquí Oliver como embaixador del, e dicirvos que unha cousa que tamén vos dixo Oliver, quizás é unha cousa que temos bastante clara, que o sector cultural non só son números para ben ou para mal, é o amor a terra, porque non hai nada máis grande que o territorio dun. Por eso vos dicía que temos que intentar non pensar tanto en que é verdade moitas veces, que decía meu pai naquele verso de os casinos só ten solos nosos nomes no censo, pero sí que hai que pensar que hai que recoller, guardar e doar ou traballalo, e que o Courel, pero tamén vale para a Ribeira Sacra, non hai templo máis vasto nin outro credo que este silencio. E moitas gracias.
Merecidísimo, merecidísimo aplauso. Con ou sen gripe non perdes ni un chisquiño do teu entusiasmo e enganchas sempre na conversa uxío. Bueno, unha puntualización do tema, porque ademais onte estivo Belén, a directora xeral de Patrimonio Natural, e en canto da Reserva da Biosfera tamén nos avanzaba que é algo polo que levamos tamén tempo agardando e que todos aí estamos a demandar, e ese plan de xestión para a Reserva da Biosfera, o traballo da imaxe de marca, do logotipo, da imaxe que se vai a empregar, que como ben dis, de momento estás cada un facendo como se pode demais. No, pero sí, e a máis estou totalmente de acordo contigo. Falábamos xusto antes de comezar a mesa con Inés que a día de hoxe ábrense numerosas oportunidades cos fondos, non? Con todas estas liñas de fondos dos Next Generation, que poden ser unha oportunidade para que proxectos tan exitosos como os vosos, en paraísos como son Ancares e Courel e Ribeira Sacra, teñan, non? Vexan aí un aro por onde sair. Pero tamén falábamos, vos tendes moita experiencia, non sei no caso de Oliver, traballando con fondos europeos, que sempre nos dá como un medo dentro da propia administración, non? Que tamén lle poñemos moito empeño e ás veces bota para atrás o feito de que esa burocracia nos enrede demasiado e quita unha parte dese entusiasmo, non, dos proxectos. Nos vosos casos, Oliver e Uxío, como son o voso día a día? Tendes todos os apoios que precisades? Que botades en falta e que lle diríades a eses mozos, mozas, xente da Ribeira ou das vosas zonas de orixe de cara a estas oportunidades que se abren agora? A ver, Oliver, dalle ti. Mentres que collo lume aquí, dalle ti. O sea, apoios todos. O que nos frustra precisamente non desenvolver todos os proxectos que nos gustaría, non? Por falta de tempo. Eu, ademais, este ano filmo película, así que teño que concentrarme un pouco niso, non? Non sei, o consello que sempre dou, tanto a cineastas como a emprendedores, é que sempre lles digo que eu cando vou comezar unha película, aínda agora me din, bueno, agora xa non mo din, pero antes sempre me dicían que estaba tolo, que non o conseguiría, eran películas pois bastante extremas, no lume, no Atlas, a 3.000 metros de altura, en fin, ou con nenos en estado de exclusión social, en Tánger, e bueno, eu pois teño a certeza, teño a fe de que cando un pon o corazón sempre hai consecuencias positivas, non? Hai que desexar, hai que soñar as cousas para que sucedan, non? Eso non teño ninguna dúbida. Claro, temos, o sea, nos, por exemplo, os concellos tanto de Cervantes como na de Suarna temos todo o apoio do mundo, estamos pues, moi contentos cos alcaldes, pero claro, teñen unha cultura diferente a nosa, que somos, bueno, son pues, máis de paliar, non? De paliar certos problemas que poden ter os concellos, e iso fan moi ben. De alguma maneira, nos pois intentamos pois eso, mirar un pouco máis lonxes a Europa e é clave, non? É clave pois todo iso, non? Creo. Intentamos, bueno, estábamos agora intentando presentarnos estes fondos dos Next Generation para organizar eventos culturais no rural. Non chegamos a tempo, queríamos celebrar un festival de música tradicional en Ancares. Estamos un pouco tristes, non? Porque xa tiñamos a memoria redactada, pero, en fin. E despois tamén estamos cun proxecto a máis longa escala, coa Carqueixa, que para presentar a Fundación Biodiversidade, que é un proxecto moi ambicioso, vencellado tamén cos Ancares de León, de rehabilitación de todos os soutos. Creo que son 500 hectáreas que hai de soutos en todo Ancares, se non me equivoco. Esos son, bueno, ese é o proxecto, digamos, estrela no que varios actores, digamos, da montaña estamos metidos agora mesmo, non? Tamén un obradoiro un proxecto de obradoiro compartido. Vamos a intentar a colaboración coa Fundación Caraso, que sabes son os herdeiros de Danone. Bueno, acabamos de obter, bueno, estamos vendo, non? Crear un obradoiro onde varios
a xentes, bueno, onde veciños poidan facer os seus tarros de mel, onde a carquexa pode ter a súa sala de despiece, etc. Non? Eu, simplemente, a única idea que podo aportarnos, en Ankara estamos pensando máis en sobrevivir que ir aos Xogos Olímpicos. A min isto de declaración de, digamos, de patrimonio da humanidade, o sea, non podo opinar, vou a ser cauto, pero, bueno, eu subrayo a importancia do sector gandeiro. Sei que todas as patas son importantes no desenvolvemento rural, o turismo tamén, pero ten que haber, incluso para o turismo, ten que haber unha verdade detrás. E aí, pois, teño que falar tamén do meu traballo como cineasta. As miñas películas son bastante imperfectas, irregulares, non son obras mestras, pero funcionan porque hai unha verdade detrás. Porque hai unha intención sincera, no meu caso, amorosa, bueno, e hai unha vontade de servizo. E iso, que é algo intangible, iso ten fonda pegada e fai que os proxectos sempre vayan adiante. A gandería creo, se Galicia ten futuro, creo que a Consellería, bueno, pues está vendo, ten que ser a través da gandería, non? Senón vamos a ter un problema ecolóxico moi forte, non? Temos un problema de relevo xeracional en Ancares bastante forte, motivado por unha mezcla de factores, as derivas do mundo, o mito do progreso, o feito de que ser gandeiro é moi fastidiado, o sea, son moitos os problemas que teñen, en fin, unha PAC non diseñada para ganderías, para espazos tan específicos como os Ancares, en fin, a marcha de servizos, etc. Eso é onde creo que temos que poner todos os esforzos, non? En posibilitar ese relevo xeracional, digamos, dos nosos gandeiros, non? Bueno, o noso de primeiro, Oliver, que senón, como sigamos facendo proxectos en vez de nenos, a ver a quen lle vai a quedar todo. Pero ten razón, e acaba de decir dúas cousas moi importantes, Oliver, non? Unha cousa é a capacidade de servicio e outro sentimento de comunidade. Falabades antes de participación. Unha das cousas nos podemos ter, a verdade que penso que, inda que sempre, claro, se nos comparas pois cunha iniciativa cultural da zona norueguesa, pois efectivamente non temos ningún tipo de axuda, pero eu sempre hei de decir que, por exemplo, dende a miña aldea, que o sentimento de comunidade, porque nos, claro, as entidades culturales son moi fortes en que todos nos identifican como parecidos pola microcultura, non? Eu son courelaba, a miña forma de ser galego a miña forma de ser europeo e de ser humano, e a capacidade de servizo a xente que traballamos na actividade cultural sempre somos os que estamos facendo innovación non racional, non? E somos os que estamos facendo comunidade, e somos os que estamos entrelazando a sociedade estando con nós. Facemos o que decía un festival de música tradicional que non é máis que unha oportunidade para estar todos xuntos, non? Os de dentro, cos de fora, unha das cousas que estou máis orgulloso do noso Festival Literario Internacional, que ten 7 anos, é que son as festas da miña aldea, e que a xente as ve como as festas da miña aldea recuperadas 40 anos despois. O que iba a decir, os concellos, nos dentro do Concello de Folgoso de Courel, cun concello que ten 900 habitantes, sempre tiveron o maior cariño para con nós. Sempre todas as comunidades, as diferentes aldeas, moitas veces inda para segar o campo da feira, ou íbamos ir segar e cando chegamos xa estaba segado por un veciño. Nin tivo que ir ao Concello. Non, a Deputación de Lugo, eu teño que sempre falar da Deputación de Lugo porque é a única administración que nos leva apoiando directamente, a única que nos apoiou directamente nos 12 anos que levamos, pero tamén temos un gran agarimo e temos unha gran, non sei se agarimo ou consideración por parte da Xunta de Galicia. Unha das cousas das que falaba Oliver, as axudas Territorio Cultura que acaban de salir, que para nós, para xente que facemos cultura no rural, é unha gran son de gran axuda, porque a verdade casi todo a apartaxe de políticas culturais autonómicas, provinciais, estatais, están nucleadas nas grandes cidades. Parece que a xente que vivimos, que traballamos, que pensamos o territorio rural o tiñamos que facerse en política cultural, non a
a partir de agora. E agora, eso sí que vai, por exemplo, agora a nosa programación xa non se dá só no Courel, sino que vai, se dá no Concello de Courel, de Becerreá, de Pedrafito do Cebreiro, do Incio, de Quiroga, de Pobra do Brollón, e así. E eso é grazas a axudas fondos Next Generation, nos que ademais fomos os primeiros en convocalas de todo o territorio estatal, e agora, e a segunda ronda, outra vez agora, todo é mellorable, sempre pensamos, ademais, pensade que, sobre todo os que traballades no sector turístico ou os que traballades no sector de servicios de proximidade de territorios como estes, que o mesmo que decía Oliver, que falábamos antes do mantemento de patrimonio, se non hai industria cultural e creativa pensando como ofrecer o que decía Manolo, non, de que despois ti lle das o teu coñecemento, estes proxectos aos guías turísticos e eles despois incluso o derivan, o mutan e o modifican e se crean realidades de segundo grado, pero somos necesarios. E eu sempre o que digo é que o que máis nos salvou é o apoio da nosa comunidade, o apoio dos courelaos, o apoio de todos os lugueses, porque non é só os courelaos, solos non damos, ni sequera os lugueses solos damos, quizás os galegos solos damos, pero nada máis. Pero sempre temos que facer así, e sobre todo o caudal de amor, non? Ainda escoitei decir nos premios da Cultura de Galicia, que estabas ti, Carlos, que ainda vivimos nun territorio no que os nosos escritores, si foron así consecuentes co seu povo, son considerados heróis. Entonces nós temos todo o cariño deses que lles profesan eses heróis. Bueno, son dúas experiencias, o sea, aquí hai persoas que viven na Ribeira Sacra, hai persoas que están a estudar ou estudaron pues, titulacións relacionadas co turismo, co sector servizos, dende a administración, e aproveitado todas estas liñas, todo o que poñedes en marcha, esa nova estrategia líder que verá a luz agora moi pronto, están os GDR aí a traballar arreo con iso, ou ben como habitantes da propia zona, poden ser tamén futuros impulsores desas aldeas modelo nos seus respectivos povos. Que lles dirías aos que están aquí e aos que nos están escoitando a través da rede? Sí, ambas cousas. Os poboadores a xente do lugar son tanto os que teñen que impulsar instrumentos como as aldeas modelos, como agora estas estrategias que están a desenvolver os GDR. Son as estrategias de desenvolvemento local que son fundamentais, son a base do programa líder, onde se establece que proxectos se van a apoiar despois, como se van a priorizar, criterios de puntuación, e agora mesmo pois animalos a participar, porque os 24 grupos e os 4 ou 5 da Ribeira Sacra, que son un montón, están inmersos nese proceso participativo para deseñar esa estrategia para un novo período 2023-27. Na mesa anterior falaba moito da importancia de ter ese procedimento de participación pública para a candidatura. Bueno, eu vos animaría a aproveitar este proceso de participación pública dos GDRs, porque é o xeito de que estas iniciativas, estes intereses, estas sensibilidades queden recollidas nesa estrategia e despois se poidan desenvolver co programa líder e non só co programa líder, porque nos dende a Consellería do Medio Rural imos empregar esas estrategias dos GDRs como base para a estrategia de desenvolvemento rural de Galicia e veremos como apoiar as iniciativas recollidas nesas estrategias con outras medidas, non? Como ben di, agora mesmo estás en ese proceso participativo, cada un no GDR ao que corresponda aos vosos lugares de orixe, veredes como hai convocatorias, vale, para diferentes puntos de actuación do GDR onde se convocan, vale, para recoller as ideas e poder configurar esas novas estrategias. Bueno, quedan, creo, 5 minutiños disponibles. Vamos a hacerlle a parte aos presentes, se alguén quere plantexar algunha cuestión ou complementar algo do que comentaran ou contar a súa propia experiencia, como ben fixeron Oliver e Uxío. Deixástelo todo clarísimo. Que ben, que maravilla. Pois logo, se vos parece,
Damoslle paso xa a clausura, que será ahora en breve. Bueno, e aproveitamos, como se dicía na mesa de antes, o momento café tamén para intercambiar iniciar conversas que podan... Moitísimas gracias, sempre un placer, Uxío, Oliver, gracias por acompañarnos e ánimo nos vosos proxectos. Moitísimas gracias, Inés, bueno, en presentación tamén pola parte que nos toca de territorio, moitas gracias por todos os proxectos que nos están a axudar a dinamizar o territorio e que seguirás a facer durante os vindeiros anos. Moitas gracias a todos.